Boas noites. Bueno, pois, como dixen, xa dixen, agora queremos uns pequenos cambios nas cancións, pero, bueno, vamos a intentar que pasades un rato agradable e que disfrutedes escoitándonos o mesmo que nos disfrutamos cantando e tocando a guitarra. Vamos a empezar por Campanas das Tabales, que máis ou menos todo o mundo coñece porque son os versos da Rosalía. Todos os galegos, pois, os sentimos máis ou menos identificados. Bravo.